Coa asinatura deste convenio, a Mancomunidade do Salnés e a Viturga establecen un novo marco de traballo en común co que mellorar o turismo da comarca. Ambas entidades formarán aos empresarios turísticos interesados para que coñezan toda a oferta da que dispón o Salnés. É a sensibilización do sector turístico a través do coñecemento sobre os diferentes recursos turísticos, actividades e produtos, e incluso tamén as ferramentas tecnolóxicas que están á súa disposición. A profesionalización e a cualificación do capital humano é un factor clave para que sexa un destino turístico de éxito. Esta acción, que acabamos de asinar este convenio, se vai a levar a cabo en este caso con a Viturga e será aberta a todos os profesionais do sector do turismo que queiran coñecer de primeira persoa todo o que ofrece o seu destino salnés. Esta formación permitirá aos participantes coñecer todas as actividades, servizos, experiencias e produtos turísticos da comarca. A posta en práctica desta formación ten varios obxectivos. Fortalecer o sector privado do noso xeo destino, colaboración público-privada, convertirse en anfitrións dos nosos produtos, recursos, actividades, servizos, realizar a función de interlocutores entre as empresas de servizos e os potenciais clientes e ofrecer unha información turística personalizada a cada un dos visitantes, das persoas que nos visitan, E así tamén aumenta, por tanto, a calidade do servizo ao turista. Na comarca do Salnés hai ao redor de 3.500 vivendas turísticas, o que supón un movimento durante o xullo e agosto de máis de 200.000 persoas. Esta formación permitirá aos empresarios de calquera concello coñecer as posibilidades que existen noutras vilas da comarca e mellorar así a experiencia dos visitantes. Hai moitísima xente, ao mellor, de Meis que non conoce o que ten Ribadumia, ou viceversa, ou Vila García ou Vila Nova. Entón, o que pretendemos con estas accións é que os propietarios de vivendas ou calquer persoa do sector turístico coñeza todo o enriquecemento que temos na comarca do Salnés. E a mellor forma de vender as cousas é cando un as coñece de primeira man. A formación impartirase de dúas maneiras, cunha xornada teórica mañá pola tarde en Expo Salnés, onde se explicarán as ferramentas tecnolóxicas das que dispón o sector, e logo con xornadas prácticas, que consistirán en rutas por diferentes puntos de interese da comarca como o das Camelias ou o Traslatio. Os interesados en anotarse, sexan socios ou non, poden facelo poñéndose en contacto con a Viturga.